Nos pensamos que o primeiro debate orzamentario non debería de ser este, debería de ser outro. Debería de ser un debate que comezase por saber cales son as necesidades que temos que satisfacer conforme ás nosas competencias como país, como se cuantifican esas necesidades, cantas medicinas precisamos para as persoas enfermas, canto profesorado, canto persoal sanitario para os nosos hospitais, cantas persoas dependentes temos que atender, cantas persoas investigadoras fan falla nas universidades do noso país e a partir de aí facer unha cuantificación do custo deses dereitos, desas necesidades a satisfacer. A partir de aí buscar un financiamento buscando a riqueza alá onde existe, porque riqueza haina. E o recoñece a propia Xunta de Galicia cando manifesta que estamos nun PIB histórico no noso país. Buscar a riqueza alá onde está e, finalmente, a partir de aí, con esas contas feitas, determinar o teito de gasto e non, polo tanto, empezar a casa polo revés. Estamos fronte a unha arquitectura democrática, fronte a unha arquitectura social do gasto, ante a arquitectura da austeridade, marcada por unha regla de gasto que non ten como equilibrio, non ten como objetivo o equilibrio das contas públicas, senón directamente a reducción do gasto público, é dicir, unha evolución do gasto público máis restrictiva que obligada incluso para o cumprimento do déficit. Isto para nós non é máis que a fase actual do axuste, a fase actual dos recortes. Se na recesión as cifras caían en números absolutos, agora caen en términos relativos. Os orzamentos medran, pero menos do que fai a economía, de tal maneira que o diferencial entre o PIB e o que se dedica dos orzamentos para redistribuir a renta e a riqueza existente no noso país segue agrandándose. Polo tanto, estamos perante unha permanente e sostida renuncia á xustiza social, neste caso da xustiza fiscal, mediante a redistribución de renta e riqueza. Medra a produción de riqueza no país, pero non se redistribúe porque non hai política orzamentaria que permita facelo. E iso é o que revela o documento presentado pola Xunta de Galicia, onde se recoñece que o PIB chegará aos 66.100 millóns de euros, o máis alto da nosa historia. En términos nominais, o valor desa riqueza producida no noso país aumentou nos últimos anos 9.400 millóns de euros. Sin embargo, o gasto público será como máximo de 9.850 millóns de euros, é dicir, con 9.400 millóns de euros máis de PIB, o gasto público vai ser 661 millóns de euros menor. Que é o que consideramos nós? Algo que é evidente. A forma máis precisa de medir a xustiza social dos orzamentos é calcular que parte da riqueza nacional é xestionada, neste caso, pola Xunta para a provisión de bens e de servizos públicos. É dicir, que parte da riqueza nacional é obxecto de redistribución con criterios de interese público. Fai 10 anos, cando vostedes chegaron ao goberno, era dun 18,5% e agora é dun 14,9%. É dicir, en 10 anos unha pérdida de 3,6% ou 3,6 puntos de PIB de recursos que outrora estaban destinados a financiar os servizos públicos, a protección social e o investimento. Valeu a pena esta evolución ao longo destes 10 anos? Na nosa opinión, non. Non porque esta reducción do gasto ven acompañada dun fracaso no control do déficit público, polo tanto da débeda, porque desde 2012 a débeda pública aumentou en 4.470 millóns de euros, é dicir, o 39% nos últimos 5 anos. Unha evolución desastrosa da débeda acompañada tamén de ter o fracaso de ter pagado xuros seguramente os máis altos do mercado, o doble do que se podería ter feito se acudísemos a un financiamento público da débeda en vez de facelo ao financiamento no mercado privado. Foron anos onde se desaproveitaron os ventos de cola, é dicir, a boa conxuntura internacional, así que agora ese crecemento, como vostedes mesmos recoñecen, xa non virá de fora, senón que solamente pode vir de dentro. O que vai impulsar o crecemento para o ano 2019 será fundamentalmente non as exportacións, senón os salarios, as pensións e os propios orzamentos da Xunta de Galicia. Pois ben, este cambio de paradigma no crecemento económico é o que lle dá todo o sentido o acordo asinado por parte do Grupo Confederal de En Marea co Goberno Central, consistente en subir o salario mínimo interprofesional a 900 euros para combater, agora sí, combater a pobreza laboral e a desigualdade e tamén asegurar que as pensións manteñan o seu poder adquisitivo. Este acordo non só mellora a calidade de vida da xente, senón que ademais se converte nun factor clave de desenvolvemento económico. Agora ben, é necesario que isto seña complementado por un orzamento expansivo que tire na mesma dirección, é dicir,
mellorar o benestar da cidadanía deixando atrás os recortes en servicios públicos, en protección social e impulsar a economía. Dito de outra maneira, deixar atrás a austeridade que vostedes veñen practicando nos últimos 9 anos. Non temos un estado de benestar excesivo, senón mal financiado. Polo tanto, a estrategia orzamentaria non pode ser seguir reducindo o gasto público, senón avanzar na converxencia de gastos e de ingresos coa media da Unión Europea. Decimos coa media da Unión Europea porque estamos 5,4 puntos por baixos da media da Unión Europea. Xa non citamos países máis desenvolvidos no seu estado de benestar, pero sí a media da Unión Europea. Desta maneira, unha senda de consolidación fiscal progresista debería de apostar por incrementar os ingresos e non por seguir reducindo o gasto, en ambos casos co obxectivo de acadar a converxencia real coa Unión Europea. Isto é o que fai tamén o acordo acadado entre o Grupo Confederal de Marea co Goberno Central. Un xiro absoluto na fiscalidade buscando máis ingresos alá onde a riqueza está. Unha maior, polo tanto, xustiza fiscal. Unha redistribución da carga fiscal reducindo a das persoas con menores ingresos e gravando máis a que máis ten. Por iso, ao mesmo tempo que propuxemos e acordamos unha reducción do IBE de determinados produtos básicos, creamos novos impostos que, por exemplo, gravan as multinacionais na súa meirande parte norteamericanas de economía digital que prácticamente non pagan impostos en España, se mellora a contribución das grandes empresas no imposto de sociedades e limítase o escándalo fiscal das ICAPs que seguramente a vostedes lles preocupa máis que o que teñen as rentas medias e as rentas máis populares de traballadores e de traballadoras. E pola contra, fronte a esta situación, o Goberno do Partido Popular en Galicia segue insistindo nunha vía que nos consideramos equivocada, porque se o Parlamento aproba o teito de gasto proposto, tendo en conta cal foi a evolución do IPC dende o ano 2009, o gasto da Xunta en termos reais, e xa sei que despois seguramente virá vostede aquí a falar de números, en termos reais, previsto pola Xunta para o ano que ven, sería 2016 millóns de euros inferior ao de fai 10 anos. O Partido Popular dirá, xa o está dicindo, aínda que non lles corresponde, en 2019 o teito de gasto vai ter un aumento só lixeiramente inferior ao crecemento do PIB previsto, pero digámoslo todo, isto que significa? Significa seguir na senda da diverxencia entre o medre da riqueza nacional e o compromiso no orzamento público. Polo tanto, nunha renuncia constante e sostida no tempo a facer xustiza fiscal, a facer xustiza social. Por qué? Porque o peso do público é cada vez menor en relación ao conxunto da riqueza. Iso significa menor compromiso de toda a sociedade para redistribuir esa renta e esa riqueza. Necesitamos que o gasto se incremente de forma sostible e de forma sensible sobre o incremento do PIB e facelo o máis axiña posible para recuperar o tempo perdido, sobre todo para recuperar o perdido nos recortes. Así, establecendo como obxectivo mínimo de recuperarnos dos recortes nos próximos 5 anos, un obxectivo que ademais é modesto, porque significaría poñer en 2025 o mesmo nivel de gasto que no ano 2009. Fíxense que viaxe durante tantos anos para colocarnos nunha situación semellante a que tiñamos xa fai 9 anos. Neste caso, o orzamento tería que medrar 400 millóns de euros por riba do crecemento nominal do PIB para este ano. Por iso, en 2019, o orzamento de gasto tería que medrar o doble prácticamente do que prevé neste momento a Xunta de Galicia. Non facelo, que ten pinta que vai ser o que suceda, supón aceptar, como vos, os recortes na sanidade, no ensino, na protección social, no investimento, no I+D+I, e que todo isto se consolida para sempre, que se cronifica na estrutura da Xunta de Galicia. Sí, nós queremos e estamos por superar determinadas restriccións, entre elas tamén a regla de gasto, e estamos dispostos a chegar a acordos para acadalo, como falou tamén o señor Liceaga. Non sabemos, seguramente, sí que sabemos cal vai ser a resposta popular, pero nós en todo caso queremos formular esta alternativa. Desde Marea queremos formular distintas medidas, aparte desta, para superar estes límites fixados pola propia Xunta de Galicia no teito de gasto, que incide ademais na regla de gasto. A forma de romper a lóxica da austeridade na súa fase actual tense que basear en dous tipos de medidas. Dunha banda, medidas inmediatas, e de outra banda, de medidas a medio plazo, pero que teñen que ser contempladas tamén pola Xunta de Galicia dentro do seu papel político na negociación do conxunto estatal. En primeiro lugar, e a máis inmediata, utilizar as marxes que dá a nova senda de consolidación fiscal, aplicando o déficit acordado no Consello da Política Fiscal e Financeira.
o cal implicaría uns ingresos adicionais, uns recursos extras de 138 millóns de euros. Non escoitamos na súa intervención por que a Xunta renuncia a este incremento. Podería explicalo, se vostede quere, no momento no que suba posteriormente. Nos nos preguntamos se é que acaso non existen actualmente en Galicia necesidades sociais que xustifiquen este incremento de recursos dispoñibles. Acaso non é necesario máis persoal sanitario, máis investimento en I+D+I ou mellorar a atención á dependencia? En segundo lugar, realizar unha estimación rigorosa dos anticipos á conta dos ingresos que proveñen do sistema de financiamento autonómico, corrixindo o desfase que casualmente se produce na Xunta todos os anos. Unha torpeza que nos temémonos que, de reiterada, parece máis propia dun goberno trileiro que fai trampa para xustificar un orzamento máis baixo. En terceiro lugar, reestruturar a débeda pública para reducir a carga de xuros, así como cambiar a política fiscal da Xunta, eliminando esas rebaixas de impostos que benefician máis os que máis teñen. E, finalmente, por suposto, como medida de peche, pero que é clave a nivel político para o noso país, acadar un modelo de financiamento autonómico que mellore a suficiencia e a soberanía fiscal do noso país. Por todas estas consideracións, e entendendo que o proxecto presentado pola Xunta de Galicia se aparta notablemente das necesidades que ten o noso país, En Marea votará non a esta proposta de teito de gasto. Moitas gracias. Gracias, señor Villares.